A Deputación está traballando no arranxo de dúas estradas provinciais na zona dos peares afectadas polos últimos temporais, unha actuación de emerxencia a que destina un investimento que supera os 670.000 euros. Tratase da vía de Chantada aos Peares por Nogueira e da que vai cara ao encoro dos Peares en Carballedo. No primeiro caso, na estrada que pasa por Chantada, afectada por varios desprendementos de terras e pedras, foi necesario cortar o tráfico entre os puntos kilométricos 24 e 27 para retirar as rochas, asegurar a parede con micropilotes e instalar un muro de suxeición. Se as condicións meteorolóxicas son favorables, está previsto que se abra o tráfico nun prazo de 15 días. En todo caso, para unha correcta execución dos traballos poderían realizarse novos cortes en función do que demande o desenvolvemento do proxecto. Polo que se refire á estrada que vai cara ao encoro dos peares en Carballedo, tamén está afectada por un corremento de terras, polo que se retirará o material que ostrue a vía e procederase a asegurar co muro.